Eran claros los días, risueñas las mañanas, y era tristeza suya, negra como orfandad. Íñase amañecida, tornaba coa serán, mas que fora o viñera, ninguén lo iña esculcar. Tomou un día leve, camiño do areal, como naide asperaba, ela non tornou máis. Ao cabo dos tres días, botou na fora o mar, e ali onde o corvo pousa, soia enterrada está.